Prácticamente desde mediados do instituto eu tuve unha pouco afamada nestes momentos profesión desexada, que era ser bombeiro. Eu non sei por que me encantaba eso de bombeiro de rapaz. E o día que me enterei que os arquitectos daquela, cando acababas a arquitectura, eras bombeiro honorífico, porque se supón que coñeces como está un edificio, como actuar, etc. Pois a verdade que me deu unha alegría doble, que o mundo da arquitectura hoxe convertiuse nunha actividade heroica. Eu, como outros compañeros, pensamos que é unha forma de ver o mundo e de pensar, que nos axuda a estructurar cousas e que fai que esa teórica visión espacial que se supón que temos debería axudarnos tamén a ver no espacio e no tempo, que ainda é máis complexo planificar, organizar. Neste momento de que todo é oculto na imaxe do consumo inmediato, estamos a sofrer que tanto promotores como clientes ou incluso o tecido que nos rodea está moi no Instagram, e o Instagram non dura. O que é maravilloso é o que nos reconcilia coa profesión, é ver edificacións do século XII que están de pé, ou ver as nosas cidades medievais ou barrocas que siguen funcionando. Para ter así unha visión global, penso que hai uns 1200, non sei se 48 patrimonios da humanidade, 50 en España e 4 en Galicia, que son os camiños de Santiago, a cidade bella de Santiago, a Torre de Hércules e a muralla romana de Lugo. Por que a Ribeira Sacra? Pensamos, non agora, lévase moitos anos pensando en que ten as condicións por esa singularidade na construción territorial, polo mantemento desas estructuras durante máis de 1200, 1500 anos, e porque esa singularidade chega viva ata hoxe, gracias á xente que traballa ali, que vive ali ou que sufre ali. Hai moitas historias. Eu penso que son o mellor que hai ali. Ainda que nos den caña, que nos dan moita caña, pero son o mellor que hai ali. Hai moita xente que ten a raíz plantada. Hai xente que ten casa, que ten familia, que ten tal, pero ten Ribeira Sacra. Fai 20 anos en Ribeira Sacra nos cruces tivías 4 rótulos. Un de cada provincia, un de cada concello, e nunca sabías moi ben onde iba, porque cada un apuntaba para un sitio. Ribeira Sacra demostrou que traballando en conxunto eran máis fortes, tiñan máis posibilidades, e xa fai anos que o destino Ribeira Sacra é un modelo para moita xente en Galicia e fora de Galicia, en España e fora, de como un destino rural que vai construindo un discurso sobre os seus valores pode progresar. Entonces, xa temos eso. Ahora falta que non só é medrar, desenvolver, sino ordenar, poñer límites. E de que xeito vai cambiar ou que vai cambiar se a Ribeira Sacra é declarada Patrimonio da Humanidade? Non vai haber ningunha condicionante que non pasara nestes anos. Nós somos BIC, Paisaxe Cultural, desde o ano 18. A UNESCO non nos vai a poñer normas a maiores das que nos poñemos xa coa Declaración de Paisaxe Cultural. As cousas que non ten precio son as máis valiosas. Ser patrimonio mundial é decir que o sitio onde vives, onde levas enterrados os teus, a tua parroquia, eso é que está no maior nivel de patrimonial do mundo. Eso non ten precio. E isto debería servir para acceder a oportunidades de financiamento e mellora. É evidente que a Ribeira Sacra tivo unha serie de investimentos públicos para públicos e privados que non terían ocurrido se non fora pola candidatura. E hai datos moi relevantes, de moi diversa textura, que explican que só a candidatura levantou o territorio. Unha vez que se consiga, pois será cuestión de todos decidir que se quere facer con eso. Eu sempre cito a Xerardo Estévez, cando se declara Santiago, Xerardo di, esto no es el final, es el principio. Mario Crecente, moitísimas grazas por vir o tanto que contar. Grazas a vos por convidarme. Ademais, eu estou bastante ligada ao mundo da arquitectura, teño moitos amigos que son arquitectos, así que me apetece especialmente esta conversa. Ti és arquitecto, és doutor en arquitectura, profesor de universidade e tes o teu propio estudo e consultoría. Non paras. Bueno, digamos que temos un bon equipo carón que permite que podamos facer todas esas cousas. Temos moitos anos. Bueno, moitos anos tampouco Unhos cuantos. tantos. Pois, xa que dis que tes moitos anos, como ves agora mesmo o mundo da arquitectura? Sempre eu considero que é un mundo moi complexo, o do xornalismo tamén, e penso que hai certo paralelismo, non? Que hai moitos xornalistas que lles vai moi ben e outros que malviven. E non sei se é algo parecido no mundo da arquitectura. Bueno, eu casi podo introducir un adxetivo que seguramente vamos a usar despois, que o mundo da arquitectura hoxe convertiuse nunha actividade heroica. Cada día é máis complexo porque cada día temos máis normativas que atender, todo tipo de administracións e entidades emiten normativas. Ademais deso, cada día é máis complexo
polos procesos actuais de execución ter, digamos que personal cualificado para o que precisas, pero eso vexo que cada vez que algunha compañeira ou compañeiro acaba unha obra de arquitectura como el ou ela imaxinou, pareceme que é heroico e cada un sabe as súas, pero cada día está sendo máis complexo polas esas dúas factores, o exceso ou a multiplicidade de regulacións e normativa, que iso incluye que cada vez os traballos teñen que ser moito máis colaborativos. A colaboración en sí non é o problema é estar ao albur das decisións de terceiros, cuartos, quintos axentes, Ujú. e despois a complexidade das obras, e últimamente nestes últimos anos por subas de prezos absolutamente disparatadas ou por un certo dopaxe que ten a obra pública agora gracias aos fondos Next Generation, que fai que sexa moi difícil atopar nestes momentos empresas ou profesionais dispostos. O Pouca ano man que de ven, obra, non? sí, o ano que ven, cando acaben os Next Generation, viviremos unha etapa totalmente distinta, Ah, penso. sí? Sí. E que a vai definir esa Home, etapa? agora hai un montón de obras, ti calquera que saia á rúa, en calquera vila, cidade, estrada, vades a ver obras por todas partes. Esas obras están dopadas con eses fondos Next Generation, cando eses fondos rematen e volvamos a unha certa normalidade Ujú. presupostaria, supoño que non haberá esa demanda, esa urxencia. Eu, como outros moitas colegas, estamos afectados por obras que temos que rematar en maio do ano que ven, Mm, que estamos facendo auténticas virguerías para poder cumprir eses prazos, ujú. cumprilos con calidade e en condicións, e a partir de maio do ano que ven, que é ese límite que teñen os fondos Next Generation, que afecta moito a toda a obra pública, espero que entremos en un momento máis relaxado, Ujú. que eso incida tamén nos precios dos materiais, que nos permitan traballar con máis calma e pasar este momento un pouco estresante na obra pública, na parte de Ujú. arquitectura. Pero bueno, a arquitectura é máis que eso, a arquitectura tamén que pensar, planear, ordenar, que ao mellor falamos deso despois. Ujú. Dende logo dá a sensación de que a meirande parte da xente que estuda arquitectura vén de algo vocacional, Mm. non? É Bueno, o teu caso? o meu caso, prácticamente desde mediados do instituto, eu tuve unha pouco afamada nestes momentos profesión desexada que era ser bombeiro. Ah, sí? Eu non sei por que me encantaba eso de bombeiro de rapaz. Ah, E o día que me enterei que os arquitectos daquela, cando acababas a arquitectura, eras bombeiro honorífico, porque se supón que coñeces como está un edificio e como actuar, etcétera, pois a verdade que me deu unha alegría doble. Pero bueno, digamos que a partir de segundo, terceiro, por aí xa empecé a ter claro que quería estudiar arquitectura. Eu, como outros compañeros, pensamos que é unha forma de ver o mundo e de pensar, que nos axuda a estructurar cousas e que fai que nos penso que nos axude a esa teórica visión espacial que se supón que temos, debería axudarnos tamén a ver no espacio e no tempo, que aínda é máis complexo, planificar, organizar, e eu penso que para esta profesión cada día máis complexa, como me preguntaxe antes, ujú. moi necesaria. É algo que perdure no tempo, non? Facer cousas que realmente sexan útiles para a humanidade e que perduren. Bueno, esa é a gran, non sei se deficiencia do momento actual, non? Neste momento de que todo é oculto a imaxe do consumo inmediato, estamos a sofrir que tanto promotores como clientes ou incluso o tecido que nos rodea está moi no Instagram, e o Instagram non dura. O que é maravilloso e o que nos reconcilia coa profesión é ver edificacións do século XII que están de pé ou ver as nosas cidades medievais ou barrocas que siguen funcionando. Eu penso que ese é un dos grandes retos, é o paso do tempo. E iso ten que ver con como pensas o que fas, pero tamén con que decisións constructivas e materiais tes, e penso que é moi relevante. A durabilidade, non? Que Mm. pensamos Ahora nos poñemos menos pijos e niso agora. chamámoslle resiliencia, pero sí, a durabilidade podría valer para a arquitectura ou a resiliencia da arquitectura Ujú. estaría ben. Ujú. Da arquitectura e da paisaxe, non? E iso nos leva tamén a outra faceta túa, que é a de coordinador desa candidatura da Mm. Ribeira Sacra para ser declarado Patrimonio da Humanidade. Como está este proceso e como decidiches, mergullarte neste proceso tamén complicado, Mm. supoño? Bueno, esta é unha historia longa. Eu traballei na administración previamente, primeiro como arquitecto de patrimonio en Lugo, funme da Delegación de Patrimonio en Lugo con un informe que eu daquela considerei o mellor traballo da miña vida,
que era un informe técnico que facía con a axuda do compañeiro arqueólogo da delegación para xustificarlle ao ministro Gómez Navarro por que habería que facer un parador na Ribeira Sacra. Daquela pensábase en convertir o mosteiro do Pino e Monforte en parador. Ese informe, que inda gardo a copia en papel, por suposto que non había outra cousa, foi como o primeiro achegamento, pero daquela houve varias cousas relacionadas coa Ribeira Sacra polo súa importancia patrimonial, tanto polos monumentos xa declarados como por outras cousas. Nunha segunda fase eu fun primeiro xefe de servicio, despois subdirector xeral de turismo, e a obra coa que me despido de turismo é co parador de Santo Estevo rehabilitado. Non acabado nin aberto ao público, pero acabado o edificio principal e nos momentos nos que se estaba a negociar con paradores a inclusión na rede. Penso que esas dúas obras ou esos dous traballos previos significaron moito para min. Antes desas obras, Santo Estevo, a xente o mellor non se lembra, pero houve todo un traballo de planificación previa, por que Santo Estevo, en que condicións, moitas cousas que volven agora. E despois hai un período intermedio no que traballo, deixo a administración, pido excedencia e traballo na Cidade da Cultura con project manager con Alfredo Freixedo, intentando achegar as ideas que nos traen desde Nova York para integralas aquí. Aí estuve como 2 anos e despois é cando xa fundamos Crecente Asociados, que somos arquitectos, técnicos en turismo e colaboradores estables no campo da patrimonio natural ou cultural. No ano 2015, a finais de ano, chámame miña compañeira daquela, Ana Goi, que querían que fixéramos unha proposta de inicio de traballo de repensar a candidatura. Nos xa tiñamos traballado no expediente da Torre de Hércules, ela na composición da documentación e eu no plan de xestión, xa tiñamos unha experiencia previa e tal, e penso que nos compaxinábamos ben. Ela era historiadora do arte, era porque faleceu lamentablemente por un cancro fai poucos anos. Eu como arquitecto, digamos que éramos unha parexa de feito que funcionaba bastante ben. E iso é moita xente máis, este equipo anda en torno ás 40 personas, son os que levamos traballando na candidatura desde entón, porque tuvo moitos estadios ata chegar aquí. Para comezar, digamos, a falar disto, que é ser patrimonio da humanidade? Que quere dicir que algo é patrimonio da É tan humanidade? sinxelo e tan complexo como que o mundo no seu conxunto, a través das institucións que o representan, neste caso a UNESCO, a Unión Internacional da Educación e da Cultura, recoñece que temos un monumento do máximo valor, tan sinxelo e tan complexo como eso. Eso se recoñece a través dunha serie de protocolos e dunha serie de mecanismos. A UNESCO ten un departamento que se chama World Heritage Center, que está radicado en París, que se ocupa de todo o tema da lista do patrimonio mundial, do patrimonio físico e do patrimonio intangible, que está a cadar tamén éxito últimamente, porque digamos que é unha forma máis sinxela de achegarse ao logo. Pero o primeiro decídese a través dun grupo de embaixadores que representan os estados que asinaron ese convenio de Patrimonio Mundial. España xa asinou nos anos 70, e 21 embaixadoras e embaixadores de 21 países, que poden ser Trinidad Tobago, China ou Malaysia ou o que queirades, deciden nos veráns de cada ano, salvando COVID, que houve un parón, deciden que quen das listas que se presentan ten as condicións para ser patrimonio mundial. É importante lembrar que o deciden os 21 embaixadores. Os embaixadores son os que dicen sí ou non. Antes hai uns trámites, hai uns informes previos dos órganos consultivos que no que andamos nos esta temporada, e antes hai un prazo previo que xa damos por descontado, pero que xa pasamos. Hai que estar en unha lista indicativa. Ribeira Sacra está na lista indicativa xa desde o ano 96, o sea que eso é a máis antiga de España, por suposto, das máis antigas de Europa, e antes deso houve que pasar tamén un comité a nivel estatal das 8 comunidades autónomas de que expediente se considera que ten o valor ou ten as condicións para ser presentado. E Ribeira Sacra xa o pasou, neste caso 2 veces, e volvemos a estar aí na lista para esa verán do ano que ven. Para ter así unha visión global, penso que hai uns 1200, non sei se 48 Sí, non paran de medrar. patrimonios da humanidade, 50 en España Exacto. e 4 en Galicia. Sí. Que son os camiños de Santiago, Sí. a Cidade Bella de Santiago, a Torre de Hércules e a Muralla a Romana Muralla de Lugo. Romana de Lugo. Sí, sí. Por que a Ribeira Sacra? Bueno, a Ribeira Sacra nos pensamos, non agora, lévase moitos anos pensando en que ten as condicións por esa singularidade na construción territorial,
polo mantemento desas estructuras durante máis de 1200, 1500 anos, porque esa singularidade chega viva ata hoxe, gracias á xente que traballa ali, que vive ali ou que sufre ali, esa singularidade de construción territorial, que en términos UNESCO é o criterio 5, construción dunha paisaxe sobranceira, pensamos que é así. Pero xa se leva pensando desde os anos 90, houve intentos de facer eso nos anos 90, cando nós estábamos empezando a traballar na idea do parador de Santo Estevo, tamén tiña que ver con que xa se habían feito os primeiros informes daquela unha empresa que se chamaba Consultora Galega, nos que estaban César Portela, Daniel Pino, outra xente, fixeron un traballo magnífico de recoñecemento e documentación deses valores. Eu penso que eses valores, con todos os cambios que se están a producir no esencial, se manteñen e esa singularidade é a que se lle presenta a UNESCO, o Comité do Patrimonio Mundial e os órganos consultivos para saber se eles pensan como a nós, como pensan as 18 comunidades do Estado español, como pensa o Ministerio de Cultura, e o queren ter en conta no verán do ano que ven. É a única candidatura española para o Non vindeiro só ano? eso, é que é a única en nos 3 últimos anos. É un feito singular. España todos os anos presentaba unha ou máis, cando desde o Centro do Patrimonio Mundial se recomenda que os países que tiñamos máis presentáramos unha por ano, e ademais por tamén normas internas de reequilibrio que foran paisaxes culturais, nestes 3 anos non vai haber máis. A que houbo ano pasado retirouse no último momento, que era o do Olivar, a seguinte xa sería a nosa no 26. Dicías que levades xa varios anos con esta candidatura e hai agora unha viraxe na estrategia, supoño, onde poñer o foco, que é algo que me parece a min moi, pois moi bonito e moi simbólico, que é a auga, non? Bueno, hai que lembrar deses tempos traballados previos. Primeiro houve un tempo que dedicamos a analizar a lista na que estábamos. Se colléramos o número de bens cando empezamos no 16, agora se vería que se incrementou notablemente, que España estaba de terceira, que agora vai de cuarta para quinta, ¿no? Por exemplo. Mentras outros países, singularmente algúns dos que están por diante de nos, incrementan todos os anos, e incluso incrementan de 1 ou de 2 cada ano. Despois houve un tempo para valorar, e esa foi unha decisión moi relevante que penso que hai que compartir, que non, a mellor non explicamos o suficiente. Hai sitios ou lugares que se presentan á lista do Patrimonio Mundial que non teñen eles mesmos recoñecidos ese valor. Aquí se tivo claro desde o principio, e hai que agradecerlo á Administración Autonómica, que se ti lle queres pedir aos de fora que te declaren como de valor patrimonial do máximo nivel, ti tes que tomar esa decisión previamente. Eu penso que aquí houve un gran traballo nese momento e dos técnicos da Consellería, etc., que é esa declaración de paisaxe cultural. Primeiro, pola extensión, son 16.000 hectáreas a protexer, e segundo, porque cando se declarou falando cos axentes do territorio, moi especialmente coa xente do mundo do viño, coa xente que fai os queixos, con outro tipo de xente que activa o territorio, que o fai vivo, que o mantén vivo, para ter unha declaración que eu penso que é un modelo. Asistimos todos os anos a paisaxes que por escala ou tipoloxía terían que ver con Ribeira Sacra, que detrás non teñen ninguna protección, que estánlle pedindo a UNESCO e hai cousas que primeiro eles non determinan. Entón, eu penso que a declaración de patrimonio foi moi importante. A primeira candidatura, como digo, era a máis extensa en dimensión, había máis criterios, etc. Aí, se non falamos despois, houve unha serie de coincidencias negativas para a candidatura, non é só o que se produce o informe. Hai cousas que explican por que eso se produce, hai malos entendidos ou erros nos informes, achacanse cousas que non tiñan que ver coa candidatura. Total, decide separar, e na reunión que hai con ICOMOS despois, co Centro do Patrimonio Mundial, que se encarga das nominacións, nos dicen que temos que formular unha nova candidatura. Entón, houve un tempo de repensalo, tanto interior, con xente da Universidade de Galicia, con expertos de dentro e de fora. Houve dúas digamos, plataformas de reflexión, unha máis cara ao exterior, que se chamou Waterscapes, que está tamén na web, que tedes aí información, de analizar outros sitios cos que puderamos ter relación para ver a nosa posición e sobre todo analizar cal é o espacio onde está a nosa singularidade. Nos temos que presentar, calquera que se presente, unha singularidade que non este en outro lugar. Entonces, unha das preguntas que nos fan habitualmente é por que non o viño, e que hai 20 e tantos paisaxes do viño que teñen terrazas ou socalcos ou moitas. Nos visitamos todos os que temos en Europa, falamos con xestoras e xestores, e víamos moi difícil de que o viño fora esa singularidade, ese OUV, Outstanding Universal Value, que nos piden. Entonces, por eso era máis complexo,
empezouse a ver que a forma en que se construye o territorio e chega hoxe o mellor tiña que ver con ese elemento auga. E outra das cousas é que a auga habitualmente na lista do Patrimonio Mundial se traballa máis porque escasea, porque non a hai, porque hai que guardar, haina que capturar, haina que modelar, e no noso caso é ao revés, en xeral. Temos que xogar coa abundancia, con que chove demais, Ujú. con que hai escorrentías, con que os ríos escavaron fondamente, con que despois temos centos e centos de regatos, as néboas, como todo eso condiciona a paisaxe e como levamos usando eso desa forma tan articulada desde fai miles de anos, por aí se empezou a concienciar. Entonces, primeiro, Waterscapes, trouxemos xente moi relevante de distintas perspectivas, tanto do mundo natural, do mundo da industria da auga, de UNESCO, tuvemos primeiros espadas desto, e tamén xente local que daba pistas de outros usos da auga, e o segundo que foi Fontes era, unha vez que tiñamos como esas referencias exteriores, metelas cara adentro e coa xente do lugar e con casos máis concretos afondar. E de aí sale esta nova liña que Paisaxes da Auga, ou Waterscapes, ou Ujú. Paisajes del Agua, que como aparece na web que Ujú. comentache antes. A importancia no presente, non, da auga, non, de como se conforma este territorio, como incluso os agricultores, como digamos que se aproveitan, no bo sentido, Mm. desa auga, e tamén no pasado, non, porque antes o xeito máis fácil e máis directo, o único ás veces, de moverse ou de, pois, relacionado co viño, por exemplo, de levar a auga dun sitio a outro, era a través da auga, que era como a autopista, a estrada que tiñan, non? Da que Digamos que eso funcionaba sobre todo nos ríos principais, tanto no Sil no Miño, funcionaban para cruzar, Ujú, porque o río que tiñamos previo á intervención das presas non era un río completamente navegable. Podíase circular nas beiras, etcétera, pero o río era máis para cruzar, entonces tú usabas esos cruces, fora con pasos de barca fundamentalmente, porque había moi poucas pontes, e tramos concretos, pero o río estaba cheo de cachóns e outros accidentes que facía que a navegación longitudinal fora complexa. Non digo que non houbera tramos, pero en xeral, pola topografía que sabemos e polas referencias que temos un museo magnífico que é o Museo de Arxeriz que documenta perfectamente eso, a navegación era máis transversal que longitudinal. Unha das ujú, cousas que mudou, todos os cambios producen tamén novas achegas e novas compresións territoriais, é que agora temos unha configuración dos ríos que permite esa navegación longitudinal e que facilita, por exemplo, o traballo en algunhas viñas que son inaccesibles, outro tipo ujú. de usos e actividades Aínda que hoxe. originalmente, sí, temos moitas viñas que se traballan polo río porque é máis fácil que indo polos camiños, claramente. Ujú. Supoño que optar a algo así, algo tan importante, conleva, pois, moito papeleo, moita burocracia detrás, non? Non o sabes ti ben? Xa imaxino, iso, claro, leva moito tempo, como en que momento está agora Bueno, mesmo? desde que se decide eso, bueno, primero hai que decir que isto sale porque hai unha administración que está comprometida, é dicir, o esforzo e o tempo que hai detrás, e os medios humanos e personais e económicos, é porque hai unha administración comprometida. Se a Xunta de Galicia, en concreto a Consellería de Cultura, non estivera apostando por isto, estaría morto, morrido. Hai moitos sitios candidatos en España que queren ser, pero a decisión de elaborar unha candidatura é cada día máis complexa, dixeche moi ben, cada día máis farragosa, e preparémonos que estamos no último ano da normativa previa. Agora vai haber todavía máis complexidade porque Ujú, van a pedir como unha especie de borrador ou un anteproxecto de candidatura que vai a facer que todavía leve máis tempo. Entón ujú, estamos na último ano no que coa normativa actual se pode presentar. E aínda así, por repetir, nos tiñamos traballo feito, etcétera, e había, pero houve que volver a facer. Primeiro, presentarlle ao Estado cal é a túa candidatura, en que basas os teus valores, e se de verdade tes OUV, valor extraordinario universal, que atributos, que condicións, como pensas xestionar eso, é dicir, hai como presentar a túa proposta. O Estado analiza esos seus servicios técnicos, de aí os servicios técnicos do Ministerio tamén dan a súa opinión, se o ven, se non, etc. Despois tens que pasar un comité técnico e un máis político, que é ese Consello do Patrimonio Histórico Español, que volvo a decir que pasamos na Illa da Palma o ano pasado. Eso está pasado, en principio con boa aceptación polos técnicos ou con moi boa, e polos políticos aínda millor, porque a verdade é que cando tivemos a reunión, bueno, ali notamos ou notas e dicencho que están convencidos de que isto debe salir, etc. Pero ese é un paso. ujú, Outro paso é ti tes que elaborar un formulario, ahora ese formulario está pautado, dicenche exactamente a extensión que tes para documentar eso,
dicen o primeiro formulario non será máis extenso que o actual, ten de bon que é menos, pero ao final é máis complexo resumir que faceres novo, non? Ese formulario xa foi a París, ao Centro de Patrimonio Mundial, eles revísano, eles sobre ese formulario pregúntache dúdas ou aclaracións que se lles preparan e se envían, despois vai haber unha misión de avaliación e despois hai un panel é unha especie de tribunal no que distintos expertos van a facernos preguntas sobre o formulario, o UBI, atributos, xestión, etcétera, etcétera. A avaliación vai ser nas próximas semanas ou meses. Van vir aquí. Sí, van a mandar uns expertos sobre o terreo e despois o panel a outra vez fora en digital e en moi malas condicións, unha das razóns polas que a cousa non saliu como debía. Esta vez esperemos que sexa física. En teoría faise en París, na sede deste centro. Bueno, para comparar, pois imaginade un tribunal de oposición dunha cátedra, pois é bastante parecido a eso, pola intensidade, pola calidade das preguntas que se formulan e polo reto que supón. Con eso ele elaborará un informe e teremos un informe de ICOMOS, que International Council of Monuments and Sites, digamos que se ocupan de monumentos e paisaxes, e despois hai outro informe da IUCN que se encarga de avaliar os aspectos ambientais ou naturais. Eses dous informes van a ir ao comité, que o mirarán, o lerán, o terán en conta, ou non. A lógica é que o teñan en conta, pero, insisto, que deciden os embaixadores e embaixadoras, no verán do ano que ven, informes como os IUCN e o Ministerio de Cultura e o noso embaixador ante a UNESCO que estarán todo este tempo para defender e apoiar a candidatura, claro. Unha cousa que non se pode obviar este ano foron os lumes, non, que arrasaron parte de Galicia, sobre todo a provincia de Ourense, e a semana pasada mesmo ese incendio que afectou a Ribeira Sacra no concello de Pantón, non, a zona de Pantón Pantón. e Sober. E E ademais Sober. eu estaba moi Nas- perto dali por temas relacionados con estos. Vivímolo en directo, como de nada, empezou a salir toda esa lumieira. Pois, bueno, é lamentable calquera sitio, é lamentable en Ourense, en Lugo, en calquera sitio, en calquera parte do mundo, é máis lamentable para nós. Os impactos que tiñamos hasta ahora tivéramos un lume moi pequeno, en escala, perdón, en Carballedo, e outro pequeniño que chegou polo Sil hasta Vilachá. Cando mapeamos todo eso estábamos en un 0,7% do total. Ahora este vai ser unha cantidade máis importante, vamos a avalialo. Esperamos que no conxunto sexa un porcentaxe pequeno. Arderon fundamentalmente piñeiros, o peor é que arderon casas, vivendas, unhas usadas, outras abandonadas. Salvamos cousas importantes, núcleo de Rosende, salvouse algunha capela que estivo completamente rodeada, que hai que volver a falar do super traballo que fai a xente de extinción. Eu como bombeiro honorario valoro máis todavía que o fagan e que se xoguen a vida desa maneira. Bueno, nos facíamos aí outro día unha compensación, decir, bueno, se algo ten de bon eso é que o mosteiro de Santo Estevo ten 9 capelas, que eran 9 eremitorios. Levamos un tempo traballando con eso, hai cousas que se verán pronto sobre dinamización e sobre recuperación, e hai unha capela que falta, que está xusto na ladeira onde foi o lume. Unha das cousas que falaba coas veciñas que nos axudan ali estes días, e, bueno, a ver si por fin, como esa zona era de piñeiro, estaba así moi vexetada e non dábamos atopado, a ver se isto nos sirve polo menos para atopar a capela que nos falta, porque as outras 8 están ubicadas e libraron dos lumes, a ver se atopáramos a novena. Pero, bueno, volvendo ao orixe, é un desastre, aquí en calquera sitio, para a candidatura tampouco é bon, pero tamén é certo que hai unha resiliencia da candidatura que cando volvemos aos paisaxes que perseguimos, os castiñeiros, os carballos, as viñas, as froiteiras, eso non arde como arde o piñeiro. Entonces, hai que lembrar ademais que no plan de xestión eucaliptos non se poden plantar, os que hai debense cortar e plantar especies autóctonas, que só hai unha especie que recoñece a ordenación forestal de piñeiro aceptable para ali, que non é o habitual, digamos o piñeiro máis noble, e que se están facendo traballos pois, en Chantada, en Pantón, en outros concellos, coas comunidades de monte, porque iso ten dono, e teñen a súa maneira de sacarlle un partido económico a eso, tratando de fomentar esas outras plantacións. Hai exemplos, por exemplo, en Cabo do Mundo de plantacións de castiñeiro, donde antes había eucalipto e piñeiro, e esperemos que ese tipo de traballos se poida estender. Penso que estaremos todos máis seguros e máis tranquilos con ese tipo de cultivo, que xa non é forestal. Nos estes días explicábamos a unhos visitantes cando vían, e esos bosques? No,
eso é unha horta de castañas, de distinto Ujú. tipo, forma, é un cultivo, e esos cultivos penso que poden ter outra valoración económica e tamén un maior cuidado e unha maior resiliencia da paisaxe, entre outros, por este asunto dos Ujú. lumes, claro. E de que xeito vai cambiar ou que vai cambiar se a Ribeira Sacra é declarada Patrimonio da Humanidade? Haberá, non sei se máis fondos para preservala? Que é o que cambia con esta declaración? Eu descansarei, se o conseguimos, porque son Eso é moitos anos de importante traballo tamén, é e importante. moita xente que está deixándose a pel por isto. Mm, Porque nós pensamos en principio que, bon, cal é o primeiro punto? Eu penso que hai unha cousa que non ten prezo. As cousas que non ten precio son as máis valiosas. Non? ujú, Ser patrimonio mundial é decir que o sitio onde vives, donde levas enterrados os teus, a túa parroquia, eso é que está no maior nivel de patrimonial do mundo, eso non ten precio. En reunións que temos cos veciños e veciñas, incluso as reunións máis críticas e peleadas e tal, eu penso que todos estamos de acordo. O máis importante é ese valor intangible de ser o maior nivel patrimonial que tes, vale? mm, Ese é unha. Segunda é, claramente, estás no maior nivel de clasificación patrimonial e isto debería servir para acceder a oportunidades de financiamento e mellora. Que sucede? Que hai unha subvención do Ministerio de Cultura para estes sitios de patrimonio mundial, pero claro, non son todo o dotadas que quixéramos e encima para un paisaxe cultural tan extenso, moi difícil. Pero sí é certo que ese logo, esa marca de patrimonio mundial che debe axudar a priorizar. E de feito, todo este tempo que levamos coa candidatura, é evidente que a Ribeira Sacra tivo unha serie de investimentos públicos para públicos e privados que non terían ocurrido se non fora pola candidatura. E hai datos moi relevantes de moi diversa textura que explican que só a candidatura levantou o territorio. Ti vai mercar unha casa ahora, mira o precio que tiña fai 10 anos, vai mercar unha viña, co mundo do viño é outra complexidade porque hai unha crise xeral do viño tinto, ese é outro problema, pero en xeral a candidatura relanzou o territorio. Unha vez que se consiga, pois será cuestión de todos decidir que se quere facer con eso. Eu sempre cito a Xerardo Estévez, cando se declara Santiago, Xerardo di, esto no es el final, es el principio. Principio de que queremos facer con isto, hacia onde queremos ir. O que agora máis vemos é o turismo, porque é a forma mm, máis fácil de monetizar un intangible. Eu teño unha casa, non a uso, apenas tal, bueno, dou unha mão de pintura, compro uns mobles de Ikea, meto en Airbnb, é a forma máis rápida. E iso estará facendo moitas veciñas e veciños. E é unha cousa. Pero eso, tamén eso, unha palabra que non sacamos todavía, equilibrio, moderación, tense que facer con medida, porque se facemos moitas, o mellor se nos está indo da mau o mm, asunto. E estamos indo contra as casas de turismo rural que foron os primeiros embaixadores que tivemos. En Ribeira Sacra temos casas excepcionais polas casas e polas donas e os donos. Entonces, esos equilibrios. Entonces, esa asunción de que patrimonio xa é turismo, non. Que pasa? Que é a forma máis fácil de facelo, mm. ou de sacarlle un valor económico a eso. Pero penso que hai moitos outros. Temos os mellores queixos de España recoñecidos, temos a mellor castaña e os produtos, temos actividades gandeiras únicas, temos outras posibilidades de produción e de artesanía, cada día hai unha cousa nova, hai un rebrotar do tecido cultural con un montón de pequenos museos, centros de interpretación, xa non me meto na música que non é a miña experiencia, pero despois Ujú, vasme permitir que conte un conto sobre música por de Ribeira suposto. Sacra moi bonito. Entonces, todas esas cousas é o que entendemos por desenvolvemento Ujú, equilibrado, consciente, regulado, porque se só vamos ao turismo, vai nos pasar o que lles pasa aos demais. Pero en calquera caso, estamos en 350.000 turistas para tropecientas mil hectáreas. Entonces, penso que estamos moi lonxe de ter problemas de turismo, salvando os embarcadeiros ou un día concreto, ou que todo o mundo queira ir á praia da Cova o 15 de agosto, que non collen. Pero polo demais Claro, se pode iso, xestionar. bueno, xa non tanto pola Ribeira Sacra, que sí que te quero preguntar si realmente está preparada para que aumente considerablemente o turismo, pois pola mesma orografía, pola mesma natureza da Ribeira Sacra. Bueno, é un dos retos. Penso que, para empezar, hai que lembrar de onde vimos. Eu aquí algúns volvo da idade, estou xe moi da idade. Fai 20 anos en Ribeira Sacra nos cruces ti vías 4 rótulos.
un de cada provincia, un de cada concello, e nunca sabías moi ben por onde iba, porque cada un apuntaba para un sitio. Ribeira Sacra demostrou que traballando en conxunto eran máis fortes, tiñan máis posibilidades, e xa fai anos que o destino Ribeira Sacra é un modelo para moita xente en Galicia e fora de Galicia, en España e fora, de como un destino rural que vai construindo un discurso sobre os seus valores pode progresar. Entonces, xa temos eso. Ahora falta que non só é medrar, desenvolver, sino ordenar, poñer límites. A Ribeira Sacra acaba de sacar unha recomendación para os concellos para regular as BUTs, as vivendas de uso turístico, porque hai concellos que teñen 4, pero hai outras que teñen centos. Hai que poñer medida neso. A Ribeira Sacra ten un plan de mobilidade que ten que ver co que dices. Aquí non se estima que haxa ningunha nova autoestrada, ningunha nova autovía, temos a gran accesibilidade que vai ser o tren, que hai que lembrar que se rehabilitou o trazado existente, que permitiu descubrir unhas obras de infraestructura espectaculares, que vos recomendo que vayades a ver todo o traballo do tren desa vía e como se fan os viaductos, os pasos de auga, as pontes, as casetas, etc., as estacións desde Peares, Canaval, Monforte, espectaculares, e ademais tedes a sorte que o Museo do Ferrocarril de Monforte saca algunha das xollas que ten ali, entonces eso xa é unha experiencia suprema. Entonces, todos esos temas de mobilidade están en marcha, e eu penso que igual que o Consorcio de Turismo foi un exemplo para chegar hasta aquí, agora, e vaise ver, vai a traballar. Hai unha cousa que vai a salir dentro de moi pouquiño, que é un estudio de capacidade de carga, que é un pouco a pregunta que me preguntabas, que é cal é a capacidade de carga e acollida da Ribeira Sacra, que é un tema moi complexo, porque estuvemos traballando e colaborando con eles nesto para o plan de xestión. Ti preguntas no Estado, temos o departamento este de tecnoloxía turística, Segitur e outros, e naide ten feito isto. Se faise para grandes cidades, faise para grandes monumentos, falo para a Alhambra, podelo facer para as catedrais, poderíase facer para a Catedral de Santiago, pero para Ribeira Sacra, entonces vaise intentar e vaise a traballar nesa idea. Eu penso que vai ser unha das grandes retos que ten por diante Ribeira Sacra. Pero penso que, salvando esos puntos de chegada complexos, creo que nos queda marxen para un desenvolvemento turístico equilibrado e que vai a ter que seguir pasando, e que a xente non se extrañe que cada día máis, para ir a determinados sitios, vas a ter que reservar. Tú veres de Cristina en temporada alta, tes que baixar no bus ou andando, eso vai a pasar con Santo Estevo, vai a pasar con outros sitios, hai buses para a Praia da Cova, hai buses para os embarcadeiros. Estáse traballando, hai un proxecto xa para electrificar esas mobilidades, vital, non ten moito senso en encoros de produción de enerxía eléctrica estar navegando a gasoil. Ademais é a anti-experiencia, a experiencia é que teña probado un eléctrico en verao. Entonces, todo eso vai en camiño, penso que todo eso nos vai a axudar a ir facendo as cousas ben, pero volvo a decir, turismo non é a única actividade que podemos desenvolver en Ribeira Sacra, hai moitas máis, e esperamos que se integren todas elas en función do que queiran os empresarios, os veciños, as veciñas de Como Ribeira Sacra. están a levar os veciños? Bueno, eu penso que en xeral a xente está ilusionada. Eu falo de que hai unha paracandidatura. Unha cousa é que a candidatura fai, ten un plan de xestión, conseguiuse que da Xunta de Galicia, que digamos que é a protagonista, unhos investimentos de todas as consellerías, e nótase sobre o territorio, pero tamén hai outras administracións que están colaborando, que teñen a Confederación Hidrográfica, vai a aprobar o primeiro plan de ordenación da navegación e atraques que se fai en España para un espacio interior navegable. É a primeira vez que se fai. Un reto que importantísimo que trata de poñer orden esas cousas. Pero hai outras que son esas asociacións. Asociación de Empresarios, acaban de elexir a súa presidencia outra vez con Severino, asociación de productores, grupos de viticultores de distinta orientación, a xente que traballa, falábamos antes do mundo do queixo, as artesanías. Eu penso que hai toda unha dinámica que está utilizando ese intangible Ribeira Sacra, que xa sona, que xa en xeral sona ben, e que cada un na súa especialidade e coñecemento intenta sacar partido. Lóxicamente, como calquera destas actividades ou propostas públicas, tamén hai xente que pode ser crítica e que pensa que a candidatura ten que resolver os problemas do mundo, pero a candidatura é unha declaración de patrimonio. O que fagamos con esa declaración vai a depender de nós, das veciñas e dos veciños. Fálase do viño. O viño sobra en Bordeaux, sobra en Climats, sobra en toda, o viño tinto sobra en todo o mundo. Nós tiñamos ese problema xeral, en España xa non che digo o que sobra, e se encima éramos maioritarios en tinto, e un tinto mellor non sempre orientado á máxima calidade, ese problema se multiplicaba. Se ademais deso temos unha DO que ten unha sola adega que compra a metade
o millor sin pedir grandes estándares, pero que lle axuda ao pequeno agricultor, cando esa empresa ve que non dá vendido o viño e xa non pode comprar todo, aí os problemas xa non é un problema da candidatura, Mm. evidentemente, é un problema dun marco xeral. En que pode axudar a candidatura? Que se hallan axudas para os cultivos en terraza, que teñen que priorizar. En Ribeira Sacra temos viños de terraza e viños de non terraza. Ujú. Está medrando Quiroga que terrazas ten pouquiñas. Entón, se eles queren priorizar o sumum e priorizar eso e axudas, pois estará ben. Que non chegan as axudas? Xa sabemos como isto, non? Tú das querense tres, bueno, habrá que ir traballando, pero se non fora pola candidatura, non habería esas axudas. E quen dice isto, outras solucións que se teñen aplicado, que o mellor nunca son suficientes, pero que son primeiros pasos para conseguilo. En resumen, eu penso que o xeral das veciñas e dos veciños e sobre todo da xente que vive ali, hai que lembrar tamén que hai moita xente que fala de Ribeira Sacra e pasa por ali. Mm. O mellor solo para protestar, porque vive en Vigo ou vive en outro sitio. Hai que vivir ali. Hai que falar cos hoteleiros, hai que falar cos que fan o queixo, hai que falar cos que teñen ali gando, hai que falar cos que teñen tamén froiteiras, hai cos que teñen outras actividades. Eu a sensación que teño en xeral, e vai xa casi un cento de reunións nestes anos con distintas formulacións, penso que a maioría é favorable. Pero bueno, estamos en Galicia e se de Mm. paso podemos aproveitar para pedir algo, non vamos a perder a oportunidade, non? Dios é bon, pero o demo non é malo de todo. Bueno, hai que intentar aproveitar todo eso, pero insisto que a declaración é de patrimonio. Ujú. Non, a Declaración de Patrimonio Mundial non é a solución para todos os problemas. Claro, non sei se hai algúns veciños que estean temerosos por se despois queren facer pois Mm, algunha obra, algunha vivenda. esa pregunta está moi ben traída. Non vai haber ningunha condicionante que non pasara nestes anos. Nós somos BIC, Paisaxe Cultural, Ujú. desde o ano 18. E temos unha experiencia, non sempre habrá errores ou meteduras de pata, pero en xeral non se impediu ningunha bodega nova, nin actividade, nin casa, nin reforma, nin centro de saúde. Hai toda unha experiencia aí detrás e non vai haber, a UNESCO non nos vai a poñer normas a maiores das que nos poñemos xa coa Declaración de Paisaxe Cultural. Por iso é tan importante a declaración, porque primeiro se recoñeceu o valor patrimonial e despois se puxo unha normativa que está aprobada. E aí están facendo un gran traballo pois, os técnicos e as técnicas da Consellería intentando entender. É unha declaración de paisaxe, non nos vamos ao tornillo de... Ujú. Non, é a textura xeral, son as terrazas, é a vexetación, é como se integra unha casa. Non é o mismo facer unha casa en pendente permanente que facer unha casa chá. Ese tipo de cousas eu penso que, salvando algún erro que o poda haber, ao xeral é moi bon. Eu non escoitei unha queixa da DO de que isto lles impedira que a paisaxe cultural non foi un problema para o viño, moi ao contrario. Facer viños de 50, 60, 90 euros que se están facendo, estanse facendo por detrás hai un intanxible que é New York, viño da Ribeira Sacra, terrazas, eso está axudando, que lle digan a Cachín e o chef este español de Nova York, Washington, que llo digan a Dolio, que llo digan, bueno, estamos conseguindo unhas cousas que si sabemos aproveitar o intanxible deses valores. Entonces, penso que en xeral, e admito problemas puntuais, penso que isto foi a favor e que depende de cada xente local como darlle para diante, Ujú. non? Supoño que estes anos estivestes falando moito cos veciños, non sei se descubriches algunha historia Moitas. que che tocara especialmente. Non, hai moitas historias. Eu penso que son o millor que hai ali. Aínda que nos den caña, que nos dan moita caña, pero son o millor que hai ali. Hai moita xente que ten, como diría, unha a raíz plantada. Entonces, hai xente que ten casa, que ten familia, que ten tal, pero ten Ribeira Sacra, e ter ribeira, ter unha ribeira é unha cousa, eu podoche contar moitas ribeiras que calquera dos que estamos aquí, se ti tiveras eso, non te desfarías del nunca. Porque é como ter un xardín con vistas, con unhas cousas que medran por ali, que despois as bebes, e dicimos que nos gusta o viño, che parece maravilloso, Ujú. ese tesouro, eso de ter ribeira, eso non ten precio. Penso que hai moitas historias. Hoxe falaba con unha delas, con unha médica, cirurxana vascular, que lle chamamos Eva Superstar, que está empeñada en rehabilitar a casa onde viviu a súa avoa, rehabilitaron un muiño precioso que nos solemos visitar como exemplo, porque fixeron sin axudas, e sin ningún tipo de nin subvención, ni nada, e que ahora están aí traballando co Concello e coa Confederación para resolver auga e saneamento.
porque o que se suele facer ali é facelo ás bravas, pero ela é médica, quere facer as cousas ben feitas, ben integradas ambientalmente, e espero que consiga, a candidatura está aí para apoiala, que tanto o Concello, pola parte que lle toca, como a Confederación resolvan eso, porque se é así, vais a relatar unha casa espectacular, non porque sexa a súa, sino polo que hai detrás, e un núcleo que é fundamental no río Pesqueiras. E así teríamos detalles, eu que sei, de Puri, en Vilachá, esta rapaza que está pelexando aí cos seus viñedos para sacar un viño adiante nas adegas, ou a experiencia única que é facer unha visita con un cego. Nós temos visitas guiadas con un cego, que é Ajá. Francisco Almuiña, acabamos de Que toca facelas, a a zanfona, sí, zanfona, sí. outro superstar que temos ali, que a xente non se cree que un cego o poida Sí, guiar, sí, sí. e é Ten alucinante. absoluta devoción Bueno, eu pola recomendo a todo o paisaxe, mundo, fai sí. 2 ou 3 visitas de que el tiña memorizadas de antes de Mm. perder a vista e que as ten ensayada e que se empeñan en demostrar, volvemos ao Instagram e a arquitectura, que temos 5 sentidos, non só un, e hai lista seria longuísima. Ana Pombar, unha rapaza que traballa no Parado de Santo Estevo, que está todos os días cuidando da contorna, Esther Teijeiro, a muller esta que foi a primeira ou das primeiras mulleres que facían viño en Galicia e a primeira que fai en ecolóxico, está moi maior, Sí, pero sí que aí sí. falando coas cepas e cuidando do viño. Bueno, hai unha xente maravillosa. Ujú. Bueno, eu penso que a paisaxe, as condicións climáticas, como que determinan un carácter, non, o carácter da poboación bueno, en todas as partes do mundo. Cal sería o carácter dos habitantes da poboación da Ribeira Sacra? Mediterráneo. Ah, sí? É o Mediterráneo metido no Atlántico ou en Galicia, esas condicións climáticas que eu penso que influyen, eses calores, esa regulación que xa facían os ríos, vales e ora os encoros que trouxeron cousas malas, tran tamén outras cousas boas para isto. Entonces que hai un carácter mediterráneo aí na Ribeira Sacra, non sei se pisarlle a canción a Serrat, pero que lle dá a esa zona de Galicia unha singularidade. Ten tamén que ver coa vegetación, ten que ver as cereixas, ten que ver. Hai unha serie de cousas que eu penso que condicionan o carácter da xente, non? Ujú. A min chamoume a atención no vídeo, Mm, nun dos vídeos que hai nesa páxina web, non, mm. bueno, que defende a candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade, dun home que di algo así como que non na Ribeira Sacra non se coñece a liña recta. Non, eso supoño que Sí, bueno, tamén eso pasa en moitos determina. sitios de Galicia, e en Ribeira Sacra especialmente, el encima que vive en Sober e que para baixar hacia o Sil ten eses camiños que yo chamo tibetanos absolutamente enrevesados, de curvas, escadas, escairos, pois é así, esa riqueza, esa complexidade territorial que fai unha riqueza tamén de percepcións, de perspectivas, Mm, e el conta de maravilla, tal cual el o conta no inicio do vídeo, sí, sí. sí. Dá sensación que é como que de algún xeito, eles teñen que adaptarse á paisaxe, pero tamén é certo que a paisaxe confórmase tamén por eles, non? Son eles os que a modelan. Nós sempre decimos que cando botamos unhas contas a nivel a escala territorial, si se fala das presas, etcétera, é moitísimo máis impacto a anos luz o impacto das terrazas que o impacto das presas. As presas Mm, apenas ocuparon un 5% de toda a superficie tal, e as terrazas ocupan un tropecentos por cento, e as que todavía non están recuperadas. Hai moitas máis terrazas das que hoxe vemos, porque tamén o viño foi, hasta esta crisis momentánea, esperemos, do tinto, ahora estamos blanqueando o viño, estamos pasando a ujú, blancos, etcétera, que espero que eso axude. Hai máis terrazas das que vemos, vale? Respecto de esa condición galega, outra cousa importante é os patrimonios mundiais de Galicia son foráneos. Esta é unha teoría propia, un chascarrillo. Muralla romana, a Torre de Hércules entre romana e italiana, o camiño francés. A primeira vez que vamos a presentar algo a galega é a Ribeira Sacra. Hai moitas cousas da Ribeira Sacra que poderíamos identificar con outros territorios galegos e que ali se maximizan pola topografía, polos anos que se levan facendo, por esas formas consuetudinarias de traballar e organizarse, cousas que un galego se lla contas dice, pero eso tamén hai en Galicia. Ah, pero non hai no Patrimonio Mundial. Entonces, mm, eu penso que unha das características de Ribeira Sacra tamén vai a ser esa, e eu penso unha oportunidade para moitas das cousas que nos definen como pobo ou como forma de vida. As parroquias, por exemplo, cada vez que explicamos a xente que vende fora que a parroquia non é a igrexa, sino é unha estrutura social, mm. sentimental, organizativa e de outro tipo, pois ese tipo de cousas na Ribeira Sacra maximízanse, e penso que é unha desas singularidades que vamos a presentar. Non? Ujú. Isto, claro, é algo que a diferencia, non, do
resto de candidaturas ou do resto de patrimonios da humanidade que xa están declarados? Hai algún similar? Ou... Sempre parecen sitios similares e por eso se fai unha cousa que se chama análise comparativo. Hai moita xente que di que somos como o Douro, pero que empezar por decir que o Douro é unha explotación industrial do viño. Son extensións xigantescas de produción de viño. Nós temos 96.000 e pico parcelas, non me acordo do pico, e esas 96.000 e pico parcelas siguen mantendo a mesma superficie media que tiñan fai 1200 anos. Os mosteiros, está escrito nos foros, dábanlle a un agricultor unha parcela de monte para facer de monte a viña. E iso era unha cavadura. Unha cavadura son 400 metros. Hoxe, a superficie, para ser matemático, media acotada, é dicir, a media de verdad, está en 394 metros. Seguimos tendo o mismo tamaño medio de parcela, que non o digo eu, dice o catastro, a documentación de catastro estatal. Esa singularidade é unha diferencia atroz con Douro, por non falar de usos outros usos ou por non falar que os socalcos do Douro fixeron os galegos. Tedes un documental ao respecto que o documenta. Cal é a singularidade do Douro? Seguramente a organización, a demarcación vitivinícola, facer deso unha industria para exportación, aí en eso realmente son diferentes a nós, pero esa primeira impresión que podría dar para un neófito, eso que se cae sola, eso, pola extensión, o tamaño, a produción, os orixes. Eles son unha explotación reciente e nos levamos maquinando sobre o territorio desde que aparece o primeiro eremita ali, que empeza a facer un socalco para habitar, dese socalco fai un espacio para agua, pan e vino, dese socalco ven San Martiño, pon orden, estructura. Claro, hai unha diferencia. O Douro porque o temos máis cercano. Nas paisaxes de viño, si se miran desde fora, si pode haber máis sitios que teñan terrazas, etc., pero seguramente con outras formas de organización e de estructura, e despois que o noso paisaxe non é só viño. Nós temos unhas ladeiras xeralmente sur que eran de viño, unha ladeira xeralmente norte que son de castiñeiro e frutais, e polo medio, como en todo o que organizamos aquí, ten que haber un sitio para todo, ten que haber un sitio de horta, ten que haber un sitio para os animais, ten que haber espacio para o cereal. Os foros dos mosteiros falan desas 4 organizacións: viño, froita, horta, cereal. Non somos un espacio monotemático industrial de un produto. E esa é unha diferencia moi importante. Despois o tempo que levamos mantendo eso vivo, penso que é outra das diferencias. Eliminouse nesta segunda parte, digamos, a sacralidade, non? Porque, bueno, é unha das maiores concentracións de románico, penso que de Europa. Pero iso decidiu Eso ten que ver... pasar a un segundo plano na Sí, candidatura, sí. entendo. Nos ahora, antes íbamos con 3 criterios, un deles era sacralidade, outra monumentalidade, outro construcción da paisaxe, ahora só imos con construcción da paisaxe. Ese da sacralidade eliminouse tamén digamos que nesta relación con ICOMOS e neses informes, tratando de ter en conta o que nos decían, optamos xa por non insistir nese ámbito, que no fondo nos seguimos pensando que temos un bosque de igrexas, que así lle chama Ramón Villares nun libro que editou para o Museo de Arxeriz. Ese bosque de igrexas é moi poderoso. O que sí que hai que ter cuidado cando se dice, como cando se dice que Ourense é a maior capital termal de Europa despois de non sei que, esas cosas hai que medilas. Entonces, para decir que somos o segundo maior, habría que facer tal estudio do románico en Europa que eu, polo de agora, non coñezo a alguén que o poida probar. Hai esa intuición, pode ser, pero de decilo de forma concreta e probada necesitaría traballo que supera con moito unha candidatura. Punto 1. Punto 2, houve un punto que seguramente por diferencias culturais costou que entenderan os avaliadores internacionales, que é o tema da desamortización. Nós temos dentro do ámbito 82 monasterios, que son moitos monasterios. Que sucede? Os monasterios só temos un vivo, que é Ferreira de Pantón, habitado desde a súa orixe, pero o resto foron mutando, como mutaron todos os de Europa en xeral. Entón, en uns sitios temos igrexa mosteiro, en outros sitios temos igrexa, o mosteiro ahora é só unha reitoría, en outros sitios a reitoría é unha granxa, ou é unha casa de turismo rural, ou está abandonada, pero as igrexas están todas. As igrexas están todas, e o que é máis importante para nós, que o mellor tamén é que nos o podemos explicar, as parroquias, que xa veñen do parroquial de Sobró, están todas, temos 72 parroquias no cerne, no
no corazón, que siguen estando, esa estructura está, pero por moito que intentamos explicar, e fixemos varias referencias ao respecto, se enviaron a UNESCO nos trámites previos da anterior candidatura, non pillaron ese punto. Para eles, o feito da desamortización é como que se acabou o catolicismo, desapareceron os curas, e todo eso se borrou. Eso non conseguimos explicarlles que a desamortización podría ter que ver coa propiedade e coa xestión, pero nin coa estrutura territorial que se mantén, nin coa presencia das edificacións. Outra cousa é querer manter 82 monasterios con monxes today, vaiseme un pouco difícil, Sí. pareceseme un pouco dificiliño. Dicías antes que querías contar algo relacionado coa Ai, sí, música. porque estamos aquí nun ambiente tan musical, e agora que se fala tanto dos grupos musicais, eu teño que darlle unhas gracias especiais a Tanxugueiras. Ujú. Cando nos a vez anterior nos enteramos que tiñamos un avaliador corso, planificamos en Santa Cristina de Ribas de Sil, que sabedes que se fan uns concertos espectaculares, acaba de haber un este fin de semana, Sí. me parece que de chorar de bon, queríamos levar algo de música coral para que o avaliador corso o tivera en conta, porque Córcega ten patrimonio inmaterial do canto vocal, canto Ujú. corso. Entonces, eu viña, que recoñezo a miña ignorancia, viña de velas facía pouco tempo, nunha entrega de premios de Turismo de Galicia, unha entrega de premios, fun porque lle daban un premio a Ribeira Sacra, Ujú. de mellor destino, algo así. E saliron as Tanxus, e claro, dices, estas rapazas son perfectas. E pedímoslles que viñeran, e viñeron for free. Entonces, Ajá. Tanxus, eso tamén é certo antes do festival e todo o demais, Ujú. pero a verdad que estivemos moi agradecidos. Os 10, 12 personas que estábamos en Santa Cristina escontándolle 3 pezas a elas ali, claro, le evitamos Non, todos é que completamente. son impresionantes, levan moitos anos Sí, ademais sí, previo a que foran non tan tan famosas, coñecidas sí. e ademais penso que non cambiaron, iso é moi bonito e invitámolas a vir o podcast, por certo, xa que estamos, pero si son maravillosas, elas persoalmente e musicalmente. Vexo como moita paixón neste traballo que estás a facer. Entendo que hai moito esforzo detrás, moito traballo, pero tamén algo que que te toca moi dentro, non? Bueno, dixenche antes o dos anos, eu lembro estar por Ribeira Sacra casi de rapaz. E despois, cando empecé a traballar de arquitecto, o meu primeiro traballo como arquitecto de patrimonio era un sitio que visitaba frecuentemente, porque era un sitio que teña problemas de abandono daquela, que hoxe vamos por ali e ves xente, actividade por todas partes. Pero eu teño uns anos, e fai 30 anos, aquelo era outra cousa, vale? Parecía que iba a desaparecer. A mimosa parecía que se iba a comer todo, parecía que non quedaba naide, e eso, insisto, cambiou notablísimamente. E despois é un sitio que pola xente ten moitísimo tirón, entonces eu recoñezo que me vai a vida neso. Mm. Eh, case, non fai falta preguntar se es positivo de cara ao resultado. Bueno, positivo. Eu traballo para que seña Porque senón non positivo. se fai, Bueno, claro. tiñas que decir, para min positivo é que nos den esa Sí. degradación, porque para min teño claro, aínda que admito que haxa outras perspectivas e outras teorías. Tamén é certo que todo isto do patrimonio mundial está desenvolvéndose en entornos cada vez máis complexos, tamén porque o mundo é máis complexo, porque o número se estende, etc. Pero penso que a Ribeira Sacra lle viría moi ben. Nos paramos cando o COVID, porque unha sucesión de catástrofes concatenadas, unha catástrofe que se confundiu o informe de IUCN o ámbito, nese momento iba tamén á lista de reservas da biosfera serras, Ribeira Sacra, serras de Ouribio e Caurel, confundiron un informe de ese ámbito con oso, que non ten nada que ver. Empezaron a decir que teñemos 10 centrais, canteiras a ceo aberto, parques eólicos. Eso pasa na reserva. Reserva que non ten eses compromisos de conservación, a reserva protexe o que xa ten, non hai un Ujú. compromiso superior. Entonces, aplícanos un informe dun ámbito que non é o noso. Coincide co tema do COVID. Xúntase 2 anos. Madrid que iba tamén con un informe con problemas. Que o Estado que decide que hai que salvar a un, que non pode salvar os dous, salvemos a Madrid, retírase a Galicia. Bueno, pasaron unha serie de cousas que fixeron que non salíramos nese momento. Recordo especialmente ao conselleiro, a Román, que debeu pasar un dos peores días da súa vida. Nos preparáramos todo un material para darlle aos embaixadores, sala de actos principais Museo do Prado, donde tiñamos que ir ali a contar o noso maravilloso territorio,
pois houve que ir ali a decir que nos retirábamos. Rubén dice que debe ser un dos peores días da súa carreira, e non llo nego, porque despois de todo o traballo do que le empuxou para que isto salira, para nós foi unha decepción. Pero bueno, eu, como somos xente resiliente, Ujú, canto máis difícil nos lo poñen, máis insistimos. Pero somos coñecedores. Ten que haber uns informes, vamos a traballar, ou se está traballando, embaixador, Ministerio de Cultura e os técnicos de aquí para que ese informe seña positivo, e insisto que quen decide son os embaixadores. Estamos nas ujú, maus do noso embaixador, ujú. de que convenza aos outros embaixadores, do noso Ministro de Cultura, da secretaria da Directora Xeral de Belas Artes, que saben que aquí contan con todo o apoio do mundo, e eu penso que, por qué? Pola xente de Ribeira Sacra. Ujú. Aínda que haxa algún que diga que non, etcétera, eu penso que temos a idea, a noción xeral de que a Ribeira Sacra o merece, porque ademais se lle pode notar. A Madrid, con todos os respetos, alguén nota que a Madrid se lle notara ser patrimonio mundial, o Ujú. Museo do Prado, la Castellana, o Jardín de Parque del Retiro, se lle nota, bueno, notámoslo porque os que somos curiosos vemos que hai unhas sinais no chan, hai un centro de interpretación no edificio de noso paisano Palacios, que hai algunhas actividades, pero realmente o impacto para un lugar como Madrid, estaremos de acordo que non é o exponencial que pode ser como para un territorio rural de Ribera Sacra, que ademais, insisto, eu estou aquí de coordinador, somos 40 persoas que traballaron máis ou menos nesto e siguen traballando, ahora mismo como unha dúcia de persoas moi involucradas en todo isto, pero é unha cousa que ven dos anos 90, de Consultora Galega, de outros expertos, o Valedor do Pobo, os distintos políticos que o impulsaron, toda a xente que traballou por isto, penso que estamos eso, a piques, e hai que afinar, Ujú. esperemos que o verán do ano que ven o poidan Teñamos celebrar. boas novas, claro, o podamos celebralo. Hai moito traballo detrás de todo isto e conseguilo tampouco é algo que sexa fácil. Non, como viñamos de comentar, está todo ese traballo previo no noso caso da declaración do BIC, despois dese plan de xestión, de traballar ese plan de xestión con todas as outras administracións para que comprometan a súa parte de todo ese proceso, moitas desas cousas que xa se están vendo no territorio, e agora esta parte final que é responder ás peticións de información ou de Ujú. aclaracións ou o que nos piden destes órganos consultivos, estar atentos para ese panel que teremos cara a final de ano e despois por se houber algún outro tipo de información complementaria, E outras cousas supoño de que cara a tamén xullo. haberá un espazo para algo subxectivo, non? Tamén. É evidente que cando estás traballando con conceptos como valor extraordinario universal, o subxetivismo aparece, non? Ou cando estás falando do análisis comparativo, o todo eso en teoría hai unhas bases, unhas recomendacións de UNESCO que nos intentamos aplicar, os meus colegas especialmente que veñen máis dese ámbito ICOMOS, que están participando, como Cipriano Marín ou como Mónica Luenga ou Rafael Mata, que colaboran. A idea é que intentar que ese subxetivismo se transforme en positivismo, en documentación, en como explicalo, para tratar de chegar ás preguntas que nos fan e aclarar as dúbidas que poidan ter. Non? Ujú. E se despois de tanto esforzo, tanta implicación, tanto traballo, ao final non sae, vexo xa esa cara, non? Sí, home, Pero claro, que hai pasaría? unha parte de pena polo tempo que levamos dedicados moita xente, a administración que empuxa todo isto, pero hai a cambio outras cousas. Hai unha declaración de BIC que está e que está Ujú. funcionando. Eu insisto que todo este proceso da candidatura chega hasta, por exemplo, se alguén se mira unha gráfica de poboación destes últimos 10 anos, non é que deramos un chimpo e empezáramos a medrar en poboación, pero a curva estabilizou. Nós, cando empezamos, estábamos nunha caída mayúscula, como toda a provincia de Ourense, a mellor, ou parte do Lugo máis interior, pero ahora esa liña está estabilizada. Hai algúns concellos, sobre todo nos que actúan de centros comarcais, podes falar con Luis Guitián, ou Castro Caldelas, ou Chantada, que están non só vendo que a poboación se pode incrementar, sino os censos económicos, ou os índices de paro, etcétera, etcétera. Mm. Eu penso que todo eso eso xa está e eso está conseguido. As dinámicas de producción de diverso tipo, desde os pequenos museos que un arquitecto de orixe chantadino que morre no Mediterráneo español ceda a súa herencia para crear un museo, unha colección, un centro de arte, eso vai a quedar, eso estáse reproducindo en Sober, estáse producindo en outros territorios, hai proxectos tamén para Castro Caldelas, esa centralidade, esa valoración vai a quedar, penso eu,
a valorización dos produtos, falamos antes dos viños, dos queixos, pero podese falar da castaña dos seus derivados, hai outros produtos, temas de artesanía, eu penso que todo eso pode quedar. E despois, eu penso que a primeiro é a consideración que a xente ten. Eu falas habitualmente con Francisco Almuiña, falábamos antes, presidente ademais dos empresarios de turismo rural, el dice que el xa se sinte patrimonio mundial, que o que falta é que o recoñezan. Bueno, pois, se iso sirve para que os esgrafiados de Taboada e Chantada se conserven e se milloren, se iso sirve para que a xente que está traballando nos socalcos os cuide, etc. Eu penso que iso é o que temos ganado e no fondo, que esa idea de que o patrimonio pode ser un instrumento de desenvolvemento, eu penso que é a línea matriz. Como se produce eso, con que equilibrios, e sempre, non? Sexa co turismo, co desenvolvemento urbanístico, que aquí, como é evidente, non vai a ser, porque o que é o ben central son pequenas aldeas, temos apenas no último censo 1.700 habitantes dentro da zona corazón. Penso que todos estes traballos van a axudar. E mirade a prensa. Eu chamolle isto para a candidatura, todo o que está pasando ao redor, que non xestiona a Xunta ou non xestiona as administracións, son os premios que se dan de ideas emprendedoras para a Ribeira Sacra, son as asociacións de diverso tipo que propoñen cousas, son incluso actividades de millora da vida da xente relacionados con algunhas enfermedades ou patoloxías, e eu penso que no fondo ven a consolidar esa idea que tamén falamos de que Ribeira Sacra entendeuse como unha marca de valor e que esa Ribeira Sacra de valor se pode aplicar á vida diaria da xente para que vivan ali e para que se incrementen. Nunha reunión que teñemos con empresarios hoteleiros, bueno, sobre todo de turismo rural, decían que eles son os primeiros prescriptores e falaban de varios casos de xente que se aloxou nas súas casas e que despois mercou casa na Ribeira Sacra, ou para vivir, ou para ter unha segunda residencia, ou para plantexar outras formas de vida. Entonces, ese papel que tuvo a candidatura de poñer o foco no territorio, de intentar compartir unha serie de valores e facer que tanto a xente que ali vive como os que nos visitan compartan esos valores, eu penso que vai a quedar, e eso non nos lo vai a quitar a non declaración. Pero traballamos para conseguir a declaración, porque ademais pensamos que a merecemos. E que ademais esa declaración a Ribeira Sacra lle serviría moito máis que a outros lugares nas que pode ser unha etiqueta máis ou unha lapela máis, pero que non é significante. Entonces, nos, sabendo o que hai, que non está feito hasta o verán do 26, traballamos e estamos en apoio constante do señor embaixador ante UNESCO, do Ministerio de Cultura, para que todo o que se poida facer dende aquí se faga para chegar a ese sitio. Algunha cousa que che quede en gana, de que algunha cousa que che apeteza dicir que non falaramos relacionado coa Ribeira Sacra, que digas, mira, quero comunicar isto porque Despois deste pedazo de chapa que che acabo de dar da Ribeira Sacra, ti pensas, xa está penso que non, penso todo. que o fundamental está dito. Para a xente que teña curiosidade, decíalo ben ao principio, hai unha páxina web que se fixo adrede moi sinxela, compacta, para que este o esencial, pero tamén está o formulario, é dicir, o que nos pensamos que os valores que pensamos que nos representan e que se condensan na estrutura que che dan está aí para que a xente a poda ler e se nos quere mandar suxerencias ou comentarios. Está a declaración de Vic, que insisto que é un traballo técnico de conservación da paisaxe, penso que merece a pena seguir. Está o que se fixo en Waterscapes e Fontes como suxerencias ou ideas, e despois o mellor é que abrimos con ese vídeo na que a xente dali fala dicindo o que lle parece. Penso que Sí, é eso é maravilloso fundamental. porque xa as imaxes falan por si soas, pero ademais a xente tamén o defende con tanta pasión como a ti aquí. Pois o Gaia, un ano, bueno, o ano que ven, no verán, podamos reencontrarnos e festexalo, sobre todo porque ademais, non, o que se di que un patrimonio da humanidade é algo que ten como unhas características excepcionais que merece a pena conservar, sobre todo tamén para as futuras xeracións, así que Eso que acabas de decir seguramente é o que pecha o círculo, porque si somos patrimonio mundial, comprometémonos non só diante de nós e dos galegos e dos españois, sino diante de todo o mundo a conservalo. E se eu estou neste asunto é porque me parece que merece a pena conservar Ribeira Sacra, porque conservando nel terá máis vida e terá máis futuro. Conservando nel. Pois que así sexa. Moitísimas Moitísimas grazas, gracias Mario, un polo convite, placer. estuve super cómodo neste escenario, ou como se chame isto. Grazas. Graciñas.